Ola, boas, son Rocío Méndez e vou presentar o novo plan de sustentabilidade da nosa organización. A nosa empresa chamase Escola Fentel Sementiña e está situada en Lugo. Dedicámonos á educación e á atención infantil de nenos e nenas de 0 a 3 anos. Ofrecemos un espazo seguro, educativo e inclusivo para as familias. Os principais grupos de interese da nosa organización son as familias e o persoal educador e a administración pública. As familias son fundamentais porque confían en nós para o cuidado e educación dos seus fillos e fillas. O persoal educador é o motor da escola. O seu benestar, formación e motivación inflúe claramente na calidade educativa que ofrecemos. A administración pública tamén é importante porque regula o funcionamento do centro e ofrece axudas e subvencións relacionadas coa sustentabilidade e a organización. Despois de analizar as necesidades da nosa organización, decidimos priorizar dous temas ASG principais. O primeiro é un tema social, o benestar e a conciliación do persoal. Consideramos que un equipo motivado e ben tratado mellora a atención educativa e crea un mellor ambiente de traballo. O segundo é un tema ambiental, a redución de residuos e do consumo do papel. Nun centro educativo utilizamos moito material desbotable e queremos reducir o impacto ambiental das nosas actividades. Imos utilizar 3 medidas. A primeira medida é unha acción ambiental. Imos reducir o uso do papel mediante comunicación digital coas familias, actividades en formato electrónico e reciclaxe en todas as aulas. A segunda medida é unha acción social. Implantaremos medidas de conciliación laboral e programas de formación continua para o personal educativo, co obxectivo de mellorar o benestar e a motivación do equipo. A terceira medida é unha acción de gobernanza. Crearemos un código ético do centro e unha canle interna de comunicación para propoñer melloras e informar de problemas de forma segura e anónima. Para comprobar se o plan funciona, utilizaremos dous indicadores ou KPIs. O primeiro será reducir un 20% o consumo do papel no prazo dun ano e o segundo será aumentar a satisfacción do persoal ata un 90% nas enquisas internas do centro. Con este plan de sustentabilidade queremos crear unha escola máis responsable, moderna e comprometida coas persoas e co medio ambiente. Gracias pola vosa atención.